Diego Fernández percibe, segundo datos oficiais facilitados polo propio entre provincial, 41.000 euros o ano. Na teoría, un réximen de exclusividade que, segundo entende o Grupo de Espazo Común, e tendo en conta o artigo 75 da Lei de Bases de Réximen Local, imposibilita a opción de cobrar doutras administracións a un tempo. O Grupo de Espazo Común, eh, afirma que tamén está a cobrar por asistencia a plenos e comisións do Concello do Carballiño. Esta situación producelle o Grupo de Espazo Común dúbidas legais que tentarán ser sexan clarificadas coa solicitude de sendos informes aos servizos xurídicos da Deputación e do Concello o grupo fala da inmoralidade de pretender e, de momento, conseguir cobrar ata aplaudir, priorizando sen miramentos o interese particular por riba de calquer outro. Então, pois, eh, moitísima xente sabe que ao estar noutra... Eu teño unha exclusividade na Diputación, ao asistir a plenos do Concello de Carballiño perfectamente se cobran, como fixeron outras personas que están no Partido Socialista, que estiveron e que incluso pois, pues, outra xente que está noutras formacións agora mesmo, pois pues, que tamén o, o cobra. Son, din que 41.000 euros, é certo, que, que os cobro, e que son brutos, cal, que dan unhos 2.000 e algo mensuais, pero sigo que teño todo o dereito, é que non lle dou ninguna importancia, xa digo, Non me sorprende tampouco, coñecendo pois, eh, como ven, a través pois, de incluso de imaxes manipuladas que me mandou centros de personas durante estes días que, bueno, hai xente que pois, se pode ver afectada, porque penso que é algo que se volven contra eles, pero bueno, eh, vemos, a mí me parece unha infantilada andar facendo, e eh, eu son unha nova corporación e digo que me parece unha infantilada, pero eh, andar facendo fotografías manipuladas de forma constante, miña ou de compañeros, a verdade é que está penso un pouco fora de lugar e dende logo, pois eh, non me sorprende outro día na Diputación pois, o, outro dos, dos referentes de Espacio Común xunto con Pachi Vázquez, pois que é Agustín Vega que é Concellero de Espacio Común en Amoero pois tomaba a palabra tamén ao final do Pleno pois tamén para mostrar pois as súas intencións, xa se vía vir que isto formaba parte unha campaña propia de Espacio Común dicindo pois, tamén un pouco pois, de que eh, non era legal En todo caso, non conozco a ninguén nunca que dixera que era ilegal. Veremos os informes como van a dicir, pois, eh, a verdade é que totalmente... Que medidas se van a tomar... Eh como que medidas? Eh, quero dicir, vostede vai tomar algún tipo de medida por estas imaxes en salieron nas redes sociales? No, este tipo de declaracións, vai a tomar algunha Eu eu non lle dou ningunha importancia. Non lle vai a dar importancia. Ni que va, que va, ningún valor, xa digo. Eu coñezo todo vemos a forma que teñe de facer política, olle, pois se a que entenden eles, pois a eles a min para nada me afecta, xa digo. O equipo de goberno Sabemos que esto es de forma constante, pero no nos dedicamos a trabajar y no perdemos un minuto en estas cuestiones, que son cuestiones que ya digo que no tienen percorrido ninguno.